Olla a rúa de atrás, olla o chan, olla o mar, ollos que xa non están. Quen si di moitas cousas é a candidata do Partido Popular, Corina Porro. A mí se me veu a cabeza que é unha candidata astral, unha candidata que, dende logo, non reside neste mundo. Despois, a min prendeuseme a luz, acendeuseme, e dixe, no, o problema non é tanto de cuestións mentais, nin de limitacións. O problema é que esta muller, con tanto cambio de despacho, traspapeláronselle os folios. E cando foi coller o programa de Cultura do Partido Popular, sacou do BNG 2007. Un programa feito e un programa realizado. Que liberdade temos para falar galego ou castelán cando, como a señora Corina Porro, non sabemos falar galego? O primeiro é garantir que toda a ciudadanía sexa quen de falar galego. E nós queremos, ademais, garantir que a lingua galega, a lingua propia do noso país, siga existindo, mellore moito na súa saúde e realmente se use. Esa é a única maneira de promover a lingua galega e non discursos como os do presidente, o señor Feijóo. O 22 de maio non nos pode sorprender ese día desprevenidos, calados e caladas ou neutrais. Temos que facer activismo da nosa cultura e do noso país e da nosa lingua. E iso como se fai? Non permitindo que políticas como a do Partido Popular, que desprezan a nosa lingua, que desprezan a nosa cultura, veñan e acampen en esta cidade. Votar ao BNG é votar para que non se perdan esos tesouros. Votar a outras formacións políticas é agochar o que realmente somos.